Ola, amigos. Chámome Francesco Negroni e son italiano de pura cepa. Turinés, non tirolés. Preparádevos, porque hoxe temos un programa para sibaritas. Un verdadeiro programa pata negra. Pero iso que é? Home, pero dixen pata negra. Eso que é? Eso é pintarse. Como que non hai presuposto? Como que crise? Como que crise, home? Moito morro tes tú, moito morro. Tigas presuposto para isto, para moito máis. Se lo come todo. Coa que está caendo hoxe en día, din que ter chollo é un privilexio. Ou pode que non tanto. Chámome Francesco Negroni e ando a procura por Galicia de chollos que non calquera pode facer. Chollos que fan que a vida sexa máis cómoda e unha ducha despois da xornada moito máis necesaria. Eses chollos que cando os vestis, vaya chollo! Atopámonos no lugar de Vinceira Grande, na aldea de Celas de Peiro do concello de Culleredo, da provincia da Coruña. Aquí se atopa a granxa de porcos Tesbo Agrícola Ganadera, unha granxa familiar que duns cantos porquiños pasou a 3.000 pezas. Aquí crían, inseminan, extraen e, sobre todo, coidan e moito aos porquiños. O meu chollo de hoxe, criador de porcos. Buenos días. Buenos días. Este é o estudio fotográfico Hermidas. Mira, ti vas confundido, Pero, díxenme, ti vai de crema, Sí, Sí, ves no, bastante ir conxuntado, sí, de crema e de fucsia. as marcas das coches son fusias e vas ben. O sea, vos sodes os donos de Hermidas. É que isto non é Hermidas. Non é Hermidas? No, isto é Tesbo. É unha granxa de porcos. De porcos. Sí. Bueno, estes que serán? 50? Pois aquí en esta parte hai 120 e 122. 122? No, Bueno. 240 máis as que están cos seus pequeninos. 240? Teñen pois unha media de 22, 23, 25 ao ano. O sea que hai un montón de porcos. Hai Moito. Que esta é unha granxa de porcos. Exactamente. Bueno, entón, nada, moitas gracias. No, estamos esperando un traballador, Estamos empezando ainda, Hai que empezar a traballar, xa. Sí, vamos a empezar por destetar, Sí. despois vacunaremos, Sí. cortaremos dentes e rabos aos pequeniños, Sí. castraremos, nunca, Sí. seminaremos, Sí. levaremos... Sí. Empezo a ter medo. Entón, destetar, vacunar, castrar, inseminar, Transportaremos uns poucos lechóns po cebadeiro. transportar, E nos queda dar de comer no cebadeiro máis limpiar. Que iso é o que máis che vai a gustar. limpar, o que me vai gustar. Sí. Rima todo. Vou por alá a eso, destetar, inseminar. Sí. Inseminar. Pero rápido, rápido. Vamos. Castrar. A ver. Vacunar, destetar, limpar, castrar. Para ¿Qué? aí que xa empezamos aí. Entro aquí, Sí, entra aí. pero non habrá algo peligroso. Mal será que te morde, veña. Ai. Pasa por aí. ¡Ay! Pero, ¡oh! ¡Qué bonito! Déixate de bonitos que non estamos para mirar se son bonitos. Colle a vara e empeza a traballar. Pero que fago ca vara? Hai que destetar, hai que quitar as cochas e separar dos cochos. Venga. As conchas separadas dos cochos? Claro. As nais. Ah, vale. Separar a nai, botar a nai fora para lá. A nai fora. Pobre. Pero que momento máis Que triste. pobre nin que nada, veña. Veña que hai que traballar, Se asustan, se asustan. Asusta, nada. Asusta. Encántantes. Esto que é os Sanfermines? Sí. Bueno, bota aí que nós o chamamos detrás, veña. Queda aí mentre nos sale a cocha. Que hai que facer? Botar a cocha. Botar a cocha. Pero é enorme. Ai, Veña, corre detrás. corro.
¿Dónde? Sigue a coche. Hay un montón. ¿Cadê? ¿Dónde está? ¡Allá! Ahí está. Es peligrosísimo. Vamos por outro. ¡Ahí se ha escapado, fillo! ¡Ay, oh, fillo! ¡Ahí va el ¡ahí va el fillo! ¡Mamma! ¡Pi, pi, pi, pi! ¡Hay moscas! ¡Ay, ah! Que vai haber moscas, sí, tamén. Gustolle, Aí ven outra, aí ven outra. Pero usted... No, tranquila, si no quieres... No vayas. No, Non existo. Attenzione. Dove va? Allora, vieni qua. No, un'altra. Madonna. Avanti ragazze, per piacere. Senza fermarsi. Di qua. Avanti, per piacere. Di qua, senza cadere. Espera, atende. Ponte aí, espera aquí a próxima que non dé a volta. Que non teño ganas de correr detrás dela. Senza problemi, per piacere, così. Brava, bravissima. Per piacere, andiamo. Avanti, sì. Ora tutta a destra, no, senza fermarsi. Tutta a destra, tutto in fondo, brava, bravissima. La Madonna. La Madonna. Sì. Brava. Ah, andiamo. Sì, tutto dritto, tutto in fondo. Per piacere, avanti. Senza problemi, per piacere, così. Brava, sì, continua. Ora, avanti tutta, no, fino in fondo. Vamos! Madonna! Passo, veglia! No! A ver! Son Francesco! Che no! Son crema, però non son umano! Però son eu! Son crema, son fucsia! Son eu! Però perché? A ver! Son eu! Elena! Son Francesco! Aiuto! Ragazze! Come fate qui? Ah, hay que dar la vuelta, claro. ¿Qué tal está eso? ¿Está rico? ¿Cómo que? Pero deixaderme aí enjaulado. Vengo como peregrino. Ahora hai que... No, basta. Está para traballar, toma. ¿Qué? Pasa. ¿Qué Que eso é pos pequenos, ahora non lles... Para metelos dentro. No, para asustalos por ruido. A ver se te asustó a ti, a ver. ¡Hola, Madonna! Veña, ves, se corre. Pero non son cocho. Hay que pasarlos para dónde? Hai que separalos, hai que ir po destete. Veña, pasa para dentro. Sí, pero vamos a ver. ¿Por qué hay que asustar a los pequeños? Porque mira, ahora xa quitamos as nais, Sí. porque xa teñen máis de 25 días. O sea, con 25 días é o momento para destetarlos. Para destetalos, as nais van para empezar outra vez un ciclo novo e eles van para medrar, que é o que teñen que facer. Eses salieron manchados. Porque o pai é negro, Ai. pero nós non somos racistas, nós gustamos todos. Que? Veña, vaya aí co saco para que eles se asusten e salgan para fora. Veña. Así, para o momento... Ah, Tino, veña, fora. pero hay que decir palabras también que asusten, ¿no? Vale. Berlusconi. Pero mira que nos corre. Fondo Monetario Internacional. Prima de riesgo. IBEX 35. ¿Dónde vas? Como San Fermín, non podo dar a volta. Non poden dar a volta. Vamos! Andiamo ragazzi. Andiamo. Avanti. Andiamo. Andiamo. Vai. Como un cañón de jamón asado, pero en vivo. Pero no se asustan con nada. ¡Andiamo! A ver. Están a comer a paredes.
¡Vamos! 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 ¡Soy el hombre del saco! ¿Por qué te Madonna? ¡Para ya! ¡Tírate ya! Estoy sudando como un coche. ¡Andiamo! Pero esto parece... ¡Vamos! Vamos! ¿Qué? Allá. ¡Vamos! ¡Andiamo, ragazzi! Madonna! ¡Andiamo! Francesco, ten Su. por man, con unha aguantas esta, con outra sacudes o saco. Ah. A ver, veña, vamos, sacude, sacude. ¡La Madonna! Pero non funciona. ¡Vamos! Dalle para diante. ¡Ey! ¡Andiamo! Son como pequenos bocadillos, non? Todos. Exacto, sí, este é un mini xamón. ¡Vamos! O negro, de verdade, é tremendo. Veña. ¡Vamos! Non podo máis. Venga, va. Venga, por favor, xa está ben. Francesco, este está enfermo, lévalo no colo. Que pasa? Lévalo no colo, que está enfermo, veña. Ai, pobre. Como? Ai, xa ben che chega con un saco. Levo pa dentro que... Pichi, que non dá andado. Ai, pobre, ven conmigo. Ven conmigo. Hai unha parrillada aí. Vouche levar aí a comer un rato. A comerche un rato. A ver, que hai un enfermo aquí, por favor, Per favore. Un poco di rispetto per gli enfermi. Beh, andiamo, per piacere. Veloce, veloce. Mira. Manolo, No, este Papá Noel de toda la vida. Papá Noel, Manolo, e ele dan. Hola, Francesco. A ver, trae o cocho que xa non No, este... Ten que ir pa ali. Que o deixe que antes de marchar, Manolo, Tenía un buen plan para él de reeducación alimenticia. a ver, esto é o único que vale para esto. Trota. Es una jefa. Veña, que vamos a preparar aí para ir a poñer o ferro e... Poñer ferro. Sí, a ver, os cochos cando nacen perden sangre, daquelas días que poñer ferro. Ah, ferro de comer. Con unha inyección. Ah. Ves, preparamos aquí a jeringa do ferro. Miramos, pegámola ben. O día seguinte de nacer aos cochos, poñemoslle ferro. Cortámoslle o rabo para que non se mordan uns aos outros e máis limamos os dentes, porque os cochos mórdense uns aos outros. Xa. E para evitar que se mordan, solo lle facemos os cochos. Aquí tes o kit completo. Si, este é o carro xa de... Dentista, quirófano... sí, todo, temos todo. Xa. Veña, pois vamos, va. Vamos. Veña, que non sei a hora. Que ganas. ¡Qué calor aquí! Claro, porque eles son pequeniños, están como na incubadora. Veña, ven pa dentro. Hay una incubadora de cocho. ¿Qué tal? Tranquila, que esa ainda non pariu e está nerviosa, pero non pasa nada. Veña, vai collendo cochos, que xa che digo que tes que facer. Ay, qué pequeños. ¿Cómo? Hay un sistema... Non hai sistema ningún, agárralle unha pata e traino. Veña, é rapidinho, Una pata. Así, esta es la pata. No, esa non é a pata, ese é o lombo, pero bueno. Ah. A ver, mira pa aquí que o tes que Sí. facer ti. Ti, cóllelo así, Sí. Ah! Se non te doi, ó, asustouse do que berrache ti. Xa está. La culpa es miña agora. Veña, colle outro. Todo, que eu non vou facer todo. Pero... No grites, hombre. Oh, este pequeñiño. Sin ningún centímetro de ferro, Espera, que queda un. ¿Cómo se coge? Anai, que picha. Menos mal que no sabía cómo cogerla, Veña, colle picha. Agárrala pola pata, pon o dedo aí para que pague el e pinche bien, veña. Aquí abaixo. Aquí. Aí, sí, aí. Oh, así. Lava o fondo. Trata de todo. Así, por fin, fixeste algo. Menos mal que quedou un pouco de algo. Tampoco era para tanto. Bueno, veña, vamos por rabo.
Temos isto moi quente, isto é para cauterizar. Así, para cauterizar o rabo. Cauterizar. Porque así non sangra. Sí. Mira, hai que deixar cortiño, porque senón vaslle dando voltas, ves? E xo queima, e así non lle faz daño. Porque eles non morden, despois se collen infeccións por aí. Pois veña, é fácil, colles o cocho. Berra moitísimo. Porque pos boca abaixo e lle tiras do rabo, pero non lle doi isto, non ves que isto queimo. Isto cauteriza un momento, daquela non lle doi. Non é todo... Veña, córtalle algo. Eu? Hombre, A ver, perdón, No, no te movas. Xa está. Cheira así, a chamostadiño. claro, porque queima. Vaya trollo este, Non é pa tanto. Está moi espabilado, Canto ten? Teñen un día. Ese coche é espabilado, é os de niños que son os que están mamando e andando. Por 10 minutos, anda. Sí, ou incluso algún antes. Bueno, ahora cortamos bien os dentes. Non lles cortamos, limamos. Limamos os dentes. Ves, aquí vai unha pedra que vibra e lima os dentes. Sí. Vas a ver, os dentes que teñen xa, ves? Que teñen, e que afilados son. Estes son dentes de un día. Claro, dentes dun día, e de cando nacen xa teñen estes dentes. Pois como son tan afilados, nós o que yo temos é que poñer rectos para que cando se morden non se lastimen. Mamma mía, como é? Mira, encendemos a pedriña vibra. Viche, como xa quitei a punta. Con tus guantes, veña. Pero non me vai morder. Sí, seguro que te morde. Ah, menos mal. Pois un dedo detrás e outro na boca, ves? Ves como teño? Vale. Veña, pois con aquela manta que está, tens que quedar coa parede. Tranquilo, tranquilo, tranquilo. Pon plano, sí. Así. Sí. Peta, tranquilo. Que non lle vexo. Ah, Como non llos beso? aquí abaixo. Claro, abaixo ten dous, que lle tens que limar. Pero é que se lle das ao mesmo tempo, a ver. Ah, os dous, sabes? Claro, ti pon reto. E arriba onde está? Ah, aí está. A verdade, o de Sabes? arriba, que o de arriba é máis fácil. Para xa. O de arriba xa está, porque o de atrás non se lle dá. Así? Pode valer, como é pequeno, deixamos ir así. Deixo este. No, xa vai para xulgar máis que xa está ali. Aí vas. Quieto. Quieto. A ver, non das feito, pousa isto. Sí, mellor. Pousas isto aquí que xa ten o seu sitio. Ti collo ben. ¿Qué? Y ahora el doctor Francesco É rebelde. es rebelde. Déixame ver xa, porque... Yo creo que está, pero perfecto. Sí. Una dentadura, Damos un toque. Vale. pero prácticamente estaba. Sí, no, estaba feito, fixéchelo ben, fixéchelo moi ben. Vale. Francesco, Que? vexe eu que ti para dentista non vales. Toma, ven comigo, que vas, ves aquí agora. Pero eu veo un futuro aquí. No, ven. No, ti ves- O teu xa é este. Ah, ese é o meu futuro. Ti tranquilo, que aquí termino eu. Siga usted con Sí. la operación. Siga usted. Ti tranquilo. O doctor vai terminar xa, xa se enfermera. Eso. ¿De acuerdo? Vale. Venga. Hasta logo. Hasta luego. A ver, vente por aquí. Aquí está esa máquina, a nova máquina. Este, hai que barrer. Este pasillo, hasta Este lá. pasillo. Sí, Hasta hasta aí. lá. Sí, hasta lá ao fondo. Todo. Sí, todo. E ben barrido, Ainda hai máis, Todo, hasta lá, hasta o fondo tamén. Sí, dous, e despois xe te enseñarei os outros. Rápido. Sí. Va. ¿Por dónde tiro? ¿Para abaixo? Sí, pero con brío. Pero, con brío. Mira che mollito pregnado. Frega, ma che ci importa? Se lo sterrino ci ha messo l'acqua. E non gli dimo, e non gli famo. Ci ha messo l'acqua, non te paghiamo, però. Siamo quelli che gli ripetiamo in coro. Meglio
Sì. Ah. Noel, digo, Manuel. Encantado. Que estás a facer? Estamos vacunando. Dan, verdad? Dan, Francesco. Que estás pintando... Os porcos, o catar, para que non collan neumonía. Ah, sí? É unha vacuna? Efectivamente. Ah, bueno, o sea que xa estades aquí... Vale, eu non pinto nada aquí. No, sí, O sea que- ven para aquí, hombre, que vas a axudar. Pero, que pinto eu aquí? Toma, queres traballar? Ah, Eu te escollo. esto. Sí, Aí, sí, aquí. sí. Aí, aprieta. Perfecto. Non sente nada. Que se marca, porque así non suelo a coller. A ver, hombre. A ver, hai que coller ben a Cuidado mira, que non? femia, ten cuidado que femia. Ai, son as máis delicadas. É moi guapa, Claro que sí. Está esperando. Ah. Aí, vale en calquera punto. Sí, contado que non lle chego ao hueso. A este non lle gusta nada estar... Ai, marcáchesme. Xa non vou ter neumonía. Aí, con cuidado. Non senten nada. Oi. A ver. Ah. Ese xa non quero. Pero bueno, mira, eu non pinto nada aquí. Ah, esto. Pinto. Elena, Hola, Francesco. que? Vasme axudar aquí? Mira, eu son as 12, é a hora do café. Vai axudalle a Toni e a Manolo que eu vou a tomar un café cas amigas, Ah, este é o plan. Si, este é o plan, ti faz o meu traballo, daquele hoxe estou libre. Vai, veña, Ale, vai traballar. Así adelanta o meu, vale? Hasta logo. É para aquí, veña, veña a Valeria. Pero, máis, que hai que facer aquí? Vamos, que vamos a cargar aquí nos coches. Veña. Pero non parades nunca. Non, aquí non se para nunca, veña. Pero por qué? Veña, rápido. Vamos a... Hai porcos aquí. Sí, hai por. Botámonos para baixo porque pasan a outra sección da granxa. Canto teñen aquí? Pois aproximadamente 35 kilos. Entonces, toma. Pero de tempo, De tempo, pois 2 meses e medio. 2 meses. Así que te metes dentro e bótalos para fora, pola porta. Ah, me meto dentro e boto para fora. Sí, veña. Pero non me van pisar. Ten cuidado cos pés. A ver, por favor, que levo zapatos vos, Veña. Vamos. Andiamo. Andiamo. ¿Qué? Para lá. ¡Ey! Veña. ¡Oh! ¡Para allá! ¡Vamos! ¡Ey! ¡Vamos! ¡Fernando! ¡Aquí estamos! Veña, ¡Va! ¡Mira, quieto! ¡As gafas! É igual, xa anda para coches, deixa só. ¡No! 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 ¡Espera! ¿Qué? ¡Ayuda! ¡Mamá! Tan boas, ó, veña. Non pasa nada, que ben ves, veña. Sí, están boas. Elas por culpa da vista? No. Ah, daquela non te... Era unha indicación de Dolce Gabbana. Ah, tira con eso, veña. Vamos. ¡Oh, eu! Sí, no, veña. Vamos. O carné italiano vale. O tema é telo o carné italiano. Tranquilli, senza fare cose. Vamos. Con estos zapatos non se pode vir traballar. Vai! Madonna! Ah! Non potevi ir máis rápido, non? Aiuto! Mamma! Tranquilli, ragazzi! Non succede niente! Ah! Sì! Ah! Ah!
Espera. Mamá, ¿cómo está ahí? Sí, solo estoy... No, con la mia nuova macchina. Sì, ho una macchina... è potente. Ascolta il motore. Quanti cavalli? Uno... 14. Cavalli non so, sono... Ehi! ¡El coche! ¡Ay! ¡Mamma, me están robando la macchina! La Madonna! È un mondo difficile. Il lavoro duro. Ti robano la macchina, ti robano tutto. Este é o laboratorio, Sí. Pois aquí preparamos as dosis de semen para inseminar as nais. Pero fainas ti? Sí, facémolas nós. Pero con cosas químicas, con... No, camán. Como ti. Facémolas igual que ti, camán. Pero entonces tes machos para... Sí. Tes machos para eso. Nós temos machos para... extraemoslle o semen e o mezclamos con este diluyente que temos aquí a unha temperatura xa de 38 grados. Porque así de unha extracción pois sacamos máis dosis. Pois con un macho pois sacamos pois 16 dosis, 17 dosis, máis ou menos. 16? Sí. Agora é un 16. Un 16? Sí. Como Nacho Vidal. Sí, exactamente. Bueno. Pero aí está o macho, está a femia, e Sí, ti o temoslle quitas... como unha muñeca hinchable. Unha muñeca hinchable? Non é unha muñeca hinchable, exactamente, é un... bueno, ahora vamos a facer aí unha extracción. Nos lle axudamos, nos o recollemos en un vaso, e o traemos para aquí, para o laboratorio, e aquí preparamos as dosis. Pero... O sea, que ti aí simplemente aguantas o vaso. No, aguantaslle o aparato reproductor masculino, tamén yo aguantas. O aparato reproductor masculino. Sí. O aparato reproductor do macho é como isto, máis ou menos. Entonces... Como isto? Sí. A punta é así, máis ou menos como esta. Porque o cuello do útero da cerda é como unha cremallera na cual encaixaría este sacacorchos. E vai entrando xirando? E vai entrando girando. Tens que girar sempre en sentido contrario, o que sería atornillar. Pois isto vai girando así. Sí. Entonces, ti ya agarrarías ca man así. Eu? Sí, ti. E o macho se empezaría a eyacular e lle colleríamos no vaso. Sí. Estamos de acordo? Non sei. Ti non o podes deixar xirar. O que tens que facer é inmobilizarlo para que el teña a erección. Pero logo habrá que mover, non? No, ti quédate quieto solo, non fai falta... Nada? Nada. O sea, é así, coller... Sí, coller ya, agarra... Inmobilizar? Inmobilizar, entonces el vai salindo, botando todo para fora. Cando ten a erección completa, pois empeza a eyacular. El eyacula máis ou menos uns 250 centímetros cúbicos. Isto é en este vaso, entendes? O sea, eyacula isto. Claro, o sea que 250 centímetros é como un quinto. Eso, sí, É un quinto de... Bueno, veña, vamos, aqueles somos machos, vamos para ali. Veña. ¿Qué vamos a parar? ¿Qué está diciendo? ¡Ahí va! ¡Vamos, Francesco! ¡Ese rabo no! ¿Qué rabo? A ver, ven aquí. Agarra ya aquí. Así. A ver, veis el tío. Así. Ya está soltando. No, cante Uy, pero no apuntes para aquí, ¿Ves cómo es de largo? Esos son 50 centímetros, un metro. Ahora, poco más. Aquí. Oye todo. Ahí. Uy, se nota. Vai enchendo. Hombre, creo que vai enchendo. ¿Y cómo sabes cuándo termina? Xa che direi cando termina. Pero tenéis una relación... Sí, é unha relación moi amorosa. Sodes máis que amigos. Bastante máis que amigos. Bastante máis que amigos. Eso non chofai un amigo. ¿Qué pasa? ¿Qué está pasando? Non pasa nada, que está ayudando aí. Sí. ¿Pero canto dura?
Pode chegar a 5 minutos, tranquilamente. 5 minutos de eyaculación. Sí. El mentres este tranquilo aí. No, mellor non separar, verdad? No! Pero que ramo máis raro, non? Ben bichi que ten forma de sacacorchos. Para entrar aí no útero. O sea que empalmar para él que sacarlo todo para fora. Exactamente. Salte para fora. Salgo. Como na Plaza de Toros. Está fardando aí cada femias. Tú non hai bunga hoxe, Silvio. Non te poñas así, non estamos en Milán. E agora co quinto este de semen que facemos? Vamos a terminar de preparalo e a usalo. Vamos tamén a... Sí, voute facer un home hoxe, xa verás. Voute facer un home. Un italiano vai ter relacións cunha galega. Galega, pero ben... Sí, de 4 patas. Vale, machote. Sí. Galega de 4 patas. Mira, que guapísima é. Ti fíjate, biche cousa máis bonita. Nunca. Por eso, pues Nunca. Ponto o chollo. O arnés, ponlo o arnés. O arnés? Este, sí, ponlo. Ponlo ali no lombo. Aquí, máis ou menos? Sí, veña. Aquí. Clávallo duro aí. Eso crea a mesma sensación que se fora un macho. Entonces a cocha que normalmente se queda máis tranquila. Vamos, unha toallita. A toallita ou ca corbata, a min dame igual, podemos facer co que queiras. Pero que? Tens que limpiar a zona da vulva toda, para que xa ten todo limpio. Ca toallita, mellor. Sí. A ver, pero non pelexades entre vos, que estou traballando. Danse pelexando por ti, oi, pelexando por ti. Poño o catete. Que fixeches aí? Nada, yo mollé un pouco para que non nos sinta tan seco, non sabes? É como unha especie de lubricación. Claro. Hacia arriba. Ui! E cando se para? Ahora que xa non gira máis. Xa, Non se move. Claro. E agora Sí. apretamos un pouquinho e xa aí se queda. A ver. Limpia forte. Mira que quietiña se queda. Dalle duro, ó. Moi ben. Vale, xa está. Hai que tratarlo con cariño. Vai ver, que acabo de limpar. A ver, Ponte así. Poño o catete. Ai, mira, que busca... Ai, o catétere, este. Ese, sí, exacto. Que é a túa primeira vez tamén? Sí. Porque a dela é a primeira vez. Como? É virxe? Sí, é virgen. Tranquila. Hacia arriba. Así, aquí. Así, Despacio. despacio. Así. Así, tranquila. Ahí. Tranquila, pícola, tranquila. Así. Así. Xa está. Xa está, creo, verdad? Tubo. Aquí, tubo. Sí, apreta, métello. Meto todo. Ese é bo. Ese é bo, sí. Apreto. Apreta. E xa está. Tranquila. Bueno, a miña primeira vez Non sei como resultou. unha galega a 4 patas. Foi un pouco... Distinto, non? Distinto, sí. Vámonos para lá. Os 115 días serás papá, pondremoslle o teu nombre Ya. e tirei buscar ca escopeta para que te cases con ela. Pero podes chamarlle Francesca. Ou Francesco. Francescoli. Francescoli, o que nace. O sea, 115 días de embarazo. Cantos pode parir? Pois depende como fixeras as cousas. Se as fixeche ben, podemos chegar a 13, 14, 15. 13, 14? Sí, Pero, sí. Vamos a ver. Canto dura un parto dun... Os especialistas din que botan un cada 20 minutos. Un cada 20 minutos. Así que aproximadamente. Pero Un algunha cada 20 botos... minutos, 15, son moitísimas 2 horas, horas. sí. E hai que axudar para... Pois a veces sí. A veces sí que as hai que axudar. Por eso nós estamos como que pasamos máis tempo aquí que na casa. Todas as femias valen para ser madres, para parir... Sí, vamos a ver, todas as femias valen para parir, o que pasa é que nós aquí non as temos para parir, porque nós producimos carne, entonces as nais as traemos de outra granxa, porque ou tes que ter
xa nais para facer esta por temas genéticos, entendes? Son importadas. Porque, claro, son moi genéticamente están feitas para producir nada máis. Claro, E claro. as outras estas agora están feitas para producir carne. Entonces esas non serían boas. E os machos tamén todos valen para... Pois en realidad tamén todos valdrían para eso, pero aquí tamén os machos os teremos da fora, os daqui os castramos todos. Sí. Todos. Todos. Se lle cortan os O sea, ningún vale. Non hai unha canteira aquí non, que... Non hai canteira, non. O sea, ras. Sí, non todos os machos alcanzan a madurez sexual ao mesmo tempo. A mesma edad. Sí. Pero un macho que haya alcanzado a madurez sexual pode dar olor na carne, entonces tes unha carne de peor calidad. Mira, xa que estás tan interesado como eso, vamos agora e xa castramos. Vamos. Pois veña, vamos. Bueno, Francesco, vamos, que xa verás. Isto vai ser difícil. No, isto é chupado. Mira, vou che facer eu enséñoche, e depois o seguinte son máis, vale? E cóllelo así, Sí. apretas. Sí. Cóllete o testículo. Entonces, unha incisión, dos incisiones. Sí, no, un pouco de desinfectante. Hai que desinfectarte. Sí, é un antibiótico. Un antibiótico ten a marca é o máis fácil. Unha marca. A marca podo facer. Esa, a marca podes facer. Agora toca a ti. Como que te facer? No, pero te castraste no, hombre, vas a castrar ti. Eu de facelo. Agarras ti. Agarro eu, veña. Ves aí os testículos? Sí. Veña, unha incisión aí en cada... Aquí. Sí, así. Así. Cando empeza a sangrar. Sí. Pero que che pasa? Encontraste mal? Ai, claro, pero aquí tamén hai sangre. Sí. Que pasa, Francesco? Non me acordaba. Non podo aguantar de ti máis do coche. No, mamá, un corte. Francesco! Ai, mi mal. Francesco! Que? Vas para aquí, que estás uns parindo aquí unha coche. Como? Cara, non aquí os coches, ó. Volve. Está parindo? Sí. Ese acaba de salir. Sí, ainda ten o cordón. Collo aí, se traño para aquí, para calor. Ah, e que fago? Tiro? Tira. Polo cordón? Sí, tira para fora, tira. Aí, moi ben. Sale. Un veterinario. Mira como xa empeza a mamar, velo? Ves? Pero estarán cegos, non? Ao principio. No, xa ve. Eles o que fan é ir ás mamas, porque o que é conveniente é que mamen o máis pronto posible, porque a cerda nas primeiras 6 horas ten o que lle chaman o calostro, é o que lles dá todas as inmunidades. Aquí está o restaurante. Aí vai. Aí vai. Ui! Aí vai outra. Ves, isto hai que estar pendiente porque a veces salen así no medio da placenta, entonces pódese afogar ou... Porque queda aí. Claro. Mira, ves, tamén nacen con esta protección. Isto é como unha gelatina que lles protege as uñas para que non lle rasgue o útero O útero ao anal. salir. Que isto, ao andar eles aquí xa gastan. Aí vai. Ui! Buongiorno! Benvenuto! Que... Aquí estás! Tú que? Queres volver a entrar? Non hai volta atrás. Agora xa estás aquí. Ai, hombre, para aí. Xa ves? Que fillos máis bonitos tes. Non foi fácil, Son toda a cariña de seu pai. Bueno, Toño, para mí unha experiencia increíble, Fixen en curso de comadrona. Vengo dun parto. Pariu? Bueno, pois vamos, que hora lles quedar de comer, non? O sea, pero non paras nunca aquí. Pois sí, de noite dormimos. Noite dormides, pero se non... O sea, todos os días do ano tens que estar aquí. Todos aquí, os animales comen todos os días, sábados, domingos, festivos, todos os días comen. O sea, que non tens día libre. Traballo tal sempre. Tens que vir aquí, tens que atendelos e ben ves. Claro, pero tens que comer todos os días. Por a mañán, a noite, hai que limpiar a mañán e a noite. Despois os partos tens que
Tens que entender, e ben ves que o que pasa, que algún se adelanta, outro se atrasa... Claro, non podes calcular... Non podes calcular, exacto. Mamma mía. E sempre foi así de grande a empresa? No, isto empezaron con ela meu abuelo e meu pai, hai Máis de 30 anos. 30 anos. E cando acollemos nós, pois fixemos isto, esta zona nova, esta é a zona de partos e de esteto. Fixemos a nova, e aumentamos as nais. Agora temos as 300 nais que nos habíamos aumentado antes. Unha femia grande, canto se paga? No, isto... A ver, a femia grande é un desviaje, eso pagancho moi pronto. O que importa é un porco cebado de 100 kilos. O porco cebado hoxe en día por matadeiro está regalado, está... Pois agora mesmo creo que está en €1,09 ou algo así. €1,09, 9 céntimos. €1 un porco? Un kilo. Ah, un kilo. O porco de 100 kilos, €109. 109 euros. Un porco. Pero é que eu pienso que Pero come... é que o que come Claro, todos os gastos, máis ou menos, costa o mesmo. é que pouco deixa. Cada semana cantos vendedes? Pois... Sobre 100. 100. Sí, máis ou menos. 100, 900 euros. 900 euros. Así que xa ves o que... Os ricos que nos estamos poñendo. Aquí fixemos de todo. Bueno, xa bicho que fixamos. Destetar, vacunar, cortar, capar. Eso gustou, che, verdad? Bueno, sementar, Preparar o xermen. preparar. Que máis? Barrer no, porque barrer non me rima. Barrer non me vale. O que che rima moi ben é limpar. Venga, vamos a limpar. Limpar. Sí, limpar, rima. Xa, pero eu prefiro unha rima libre, tipo tirarme, No. escaquearme, No. agradecer. No, que non rima. Ahora limpar, despois xa veremos o demais. Antes de limpar. Que? Antes de limpar, que? Teño que agradecervos toda esta sabiduría, todos estes coñecementos e teño que darvos a receta perfecta para este chollo. Porco, pero a la italiana, metido en pasta de pizza. Sí. Un calzón. Un calzone de porco. A receta é esta: maiale al forno in crosta. Si prende 800 grammi, 8 etti di maiale, li si mette con farina, poi si prende una padella, si mette un po' di olio nella padella e si passa per 8 minuti l'arroz. Poi si prende il vino rosso, si mette per 8 minuti ancora nella padella. Poi si tira fuori e si lascia riposare un poco per... Dopodiché, per esempio, la pasta della pizza si può stendere per 3 mm o per 8 mm. Si mette un po' di salvia, un po' di pancetta, si mette il filetto di maiale, ancora la pancetta, ancora la salvia, si arrotola tutto quanto e si mette in forno a 220 grammi per 8 minuti. Dopodiché si tira fuori dal forno, si mette in una padella e si passa il fondo della cottura del principio della padella e poi si mette con dei pezzetti di patate. I pezzetti possono essere per esempio 8. Bien, no? Sí. Entendémolo perfectamente. Está moi rica. 8 minutos, moitas 8 veces minutos, entendémolo moi 8 ben. minutos, 8 O importante é que ten que ser todo por 8 minutos. e 8 milímetros. Pois nada, moitas gracias. No, Que? limpa. Vente. Limpa. Pero xa non é hora de rimar. É hora. Vamos, Pero- veña. Que hai que limpar aquí? Vamos a ver, Aquí non hai... Aquí non... 12 porcas, con todos os seus porquiños e cunha morea de merda detrás. Veña. Fainos xa que nos vamos a descansar un pouco que estamos cansados. Vale, gracias, Veña. Gracias, moitas gracias. Esto ten 10, aquela ten 12, outra ten 14, están todos contados, vale? Vale, Veña. gracias pola poesía. Gracias. Porca miseria. Mamma. Ala, madonna. Ma vaffanculo. Este non acabache, lambón. Ben, amigos, ata aquí o chollo de hoxe. Xa vistes como traballan aquí, en Tesbo Agrícola Ganadera. Pero, se tedes outras ideas como esta, de chollos difíciles, duros ou que calquera non pode facer, mándademo a esta dirección, a este correo electrónico, porque logo toda esta sabiduría que vou acumulando, eu vou na transmitindo ás novas xeracións. Ben,
o conto dos 3 cerditos. Non, 3. O conto dos 4 cerditos. Érase unha vez 4 cerditos. Un montón na casa con palla, outro con madeira, outro con pedra, e outro tiña un cuñado no axuntamento que pediu rehabilitar un estable. Y se minaremos dos. No, pero... Un italiano vai a ter unha relación cunha galega, oxe. De verdad. Sí. Ya. Silvio! Baixa! Xa o vedes. Desde que non está o goberno é mellor persona.